neste traballo fotográfico é un documental de Lindsay Morris, que é a primeira vez que se expón en Europa. Podemos ver un documental feito nunha escola de verán para persoas de género non definido. É un campamento para crianzas especializado en tratar todas estas persoas que o seu xénero non ten nada que ver con como se sinten ou como actúan neste mundo, nesta sociedade. É un traballo feito ao longo de 7 anos xa. A primeira vez que se publicou foi en 2012 e foi con un grande valor por parte dos familiares destas crianzas, e se publicou na portada do New York Times Magazine. Me consta que en Estados Unidos e en Sudamérica, que é onde ela expón normalmente e onde traballa, tivo bastantes dificultades, porque é un tema que moitos centros de cultura ou moitos museos poñen certas dificultades por ser un tema difícil de expoñer. Como foi no Centro Cultural Marcos Valcárcel? Non houbo ninguna dificultade, se propuso desde o outono fotográfico e, por suposto, cos brazos abertos. Por outra parte, como estamos acostumbrados desde o outono fotográfico a que este centro colabore con nós e que abra as portas a calquera traballo fotográfico que desde o festival lle ofrezamos. I'm crying out for your help. Stop me from me sinking. No. A maioría dos festivais do mundo se reconvirten ou se reinventan ou centrándose nun estilo fotográfico ou centrando a súa programación nunha temática en cuanto a unha liña conceptual. E desde a sección oficial se convidan tanto aos artistas como aos curadores e curadoras que se convidan. Este ano se puso a premisa de que traballaran co tema da identidade e a alteridade. O Outono Fotográfico é un festival que é casi imparable, e hoxe se dotou de certas ferramentas que van a asegurar o seu futuro, malia que os organizadores ou a equipa organizativa que hoxe hai desapareza, como xa pasou con Benito. Hai unha rede amplísima de colaboradores que foi tecendo Benito Losada e que nestes últimos anos tamén fomos tecendo internacionalmente con intercambios con outros festivais, e que eso asegura que hai unha vertixe de traballo ao longo do ano que fan imparable este festival logo de 32 anos. Seltzer in my loaded drinks. I'm crying out for your help to stop me from